Da Carballeira. E fixadevos, temos unha imaxe desta muller que é Olimpia, que ten moitísimo que ver con que todo saia perfectamente nese paso do Nazareno. 84 anos, a piques de cumprir 85 e non deixa de traballar para que todo estea en orde nesa igrexa do Sagrado Corazón e tamén nesta procesión. Así a pillamos hoxe sen descanso e sen darlle descansos demais para que nada falle. Mirade, Olimpia chegou a ese barrio da Carballeira no ano 1962, cando casou. Dende entón, xa se uniu á igrexa do Sagrado Corazón e non deixou de traballar. Foi catequista, axudou os máis necesitados e foi sacristá durante 40 anos, preparando a igrexa, preparando a roupa ao cura e xa vedes, facendo todo este traballo para que todo luza no seu máximo esplendor. Hoxe fomos ata alí, ata Ourense, a coñecer a Olimpia con 84 anos, case 85, e atopámola así de feliz. Quedanlle poucas horas para que este paso do Xesús Nazareno saia por Ourense. Aquí ven cofrades, parte delas, pero, Olimpia, vostede é a alma, dixéronme. Bueno, tanto como a alma non, pero un pé. Un pé que leva nesta parroquia? Sí, 40 anos, pois preparando... Sancristán. Como sancristán non, tendo precaución de terlle aos sacerdotes todo en orden. Olimpia, todo está posto hoxe no paso que saen aquí polo barrio, non? Pola Carballeira. Sí. O venres será polo resto da cidade, non? Por Ourense. Sí, cor demais pasos. Que flores lle poñemos? Pois sempre viva. Xa vou, Maruja, xa vou que está petando como vostede é a tesoureira daqui da confraría. Sí, claro. E como está a solvencia? Bueno, eso... Quen quera axudar pode facerse cofrade. Non temos que pagar máis que 10 euros ao ano. Vostede, cando lle din iso da alma da Semana Santa, vostede cree que o merece? Bueno, suelo vivilo por unha cuestión de fe. E por unha cuestión de entrega aos demais, entendo que tamén. Bueno, tamén, ainda que a veces se enfada un, pero necesito cuchillo. Non me diga, Olimpia, que se enfada, que precisa un coitelo e o coitelo na man. Pois, a verdade é que teño xenio, tamén. Non son rencorosa. Espera, hasta que lle faga falta. Sí, diga. Menos mal que ata o momento todo isto quedou nunha falsa alarma. Sigue, Olimpia, sigue. Un momento, agora que non nos oen. Vai a 2 estandartes que tendes na parroquia. Son a alma mater. Mira, a edad que teñen, aí están. Teñen un genio que si, aunque non o fagas ben... Que me din que sodes bravas. A forza que ten de animar os demais. Estamos aprendiendo de ellas, que nosotros somos aquí unas novatas. A forma de dicir as cousas, a forma de invitarnos a que colaboremos. O sea, a forma de... Como se fueran un arnais. Pero que se preparen porque estamos lle deixando a herencia. E que se teñen que poñer as pilas. Queredes coller o relevo meu? Sí, cómo no. Sí, de seguir lo que tú has, la obra que tú has, encantada de seguir la obra que tú has empezado. Aquí estamos diante da súa outra casa. Si, podese dicir que é a miña segunda casa. Miramos cara ali, pero aquel día especial en que isto estaba cheo de xente que viñan convidados e convidadas a unha celebración súa. Porque vostede casou aquí. Sí. Que lembra daquel día? A emoción. De haberme casado na parroquia que me criei. Unha emoción que non se olvida nunca. Fixemos sempre con un morro e volvo nacer e volvo facer. Estou orgullosa de haberlo feito.